ou pedimos algo de diñeiro emprestado a Caixa de Aforros, a pesar de que nós tiñamos diñeiro no Brasil, pero como nos rentuaba un 12%, non quixemos mandalo vir de lá. Que pasou? Cos 2-3 anos, o diñeiro, como dice outro, caiu na ruína. Brasil foi un pouquinho a pique, e, bueno, despois o diñeiro que era, non sei quanto era, pero quedou en nada. Esa compra fora 300.000 pesetas. Con un alquiler, non me lembro ben se foi 700 ou 800 pesetas ao mes. Que naquela ocasión era moito. Era moito e non era moito, pero era moito. E si con ese alquiler, pois segui uns poucos anos. Logo despois veu unha lei de que se tiña que actualizar un pouco os alquileres antigos, e pouca cousa foi. Eu sei que... Sí, pasou a 1000 e pico de pesetas. Pouco máis de 1000 pesetas. Que había que estar ali desde as 9 da mañá hasta as 11 da noite, 10 da noite, ou, bueno... Pero, bueno, como dixen antes, moi ben, porque sempre fomos moi respetados por amigos, non solamente de aquí de Redondela. As 14 parroquias que ten Redondela, eu tiña clientes. E todos nos respetaron. Con boas palabras, comprando e pagando, sin problema ningún. E, bueno, conservo aínda moitas amistades deses. Tamén meu pai e máis eu. Meu pai e máis eu estábamos pola mañán. Despois pola tarde estaba eu solo. A tarde e noite estaba eu solo en cuanto non me casei. Porque o negocio estaba moi decaído. Estaba moi... Como diría eu, non iba moita xente ali. Iba moita xente á tienda, pero na tienda pouco se ganaba. Pero eu enfoquei non moi ben ao chiquiteo. Mais a venta de viños, bueno, entón despois foron vendo clientes homes, non? Entón, a tienda xa fomos deixando de lado. Fomos deixando de lado porque eu teño un problema de bronquios e non podía ter olor de detergentes, de patatas, de cebolas, de todas esas cousas. Eu non as podía vender. Fomos eliminando, porque eses artículos era onde se podía ganar algo. Nun kilo de azúcar tiñalo que vender máis ou menos polo que se costaba. Un kilo de arroz igual, un litro de arroz, porque eran precios que che marcaba o gobierno. Era nada o que se ganaba. Nada. O bar era todo bar a taberna. Só había unha mamparla de madeira que dividía a taberna, pero non quere dicir que cando había moita xente, os homens non foron para a tienda a tomar o viño. Pasábanse para outro mostrador. Non sendo día de feira, á mañán, porque tiñamos moita clientela de Amoedo, de Pazos, de Borbén, de Moscoso, de Armida, e viñan, porque xa eran clientes do difunto de Monaco. E seguiron con nós moitísimos anos. Ainda agora hai clientes
que as encontramos, e, bueno, falamos con eles con nós, ben, moi ben. A miña muller, vamos a ver, eu conocina cando eu tiña 13 anos e ela naceu. Non a coñeci nese momento, non? Pero a Elisa é veciña miña, é veciña. E vamos, como todos os mozos e as mozas, sempre un tira a conocer mozas, ou non? Eu, antes de ter noviado con Elisa, eu tuve 4 novias, ou 5. Xa conocía, claro, xa nos conocíamos. As familias xa nos conocíamos de toda a vida, pero foi un flechazo, en 6 meses casámonos. Por que foi tan rápido? Pois porque, por desgracia, morreu meu pai e quedaba miña nai máis eu solos. E miña nai no establecimiento, cero, non lle gustaba. E foi un motivo de casar xa un pouquiño apurado, pero sin problemas. Casámonos unha mañán cos padriños, bueno, sí, co padriña e madriña. Non fixemos boda, non hubo boda, porque como había acabado de morrer meu pai, non fixemos nada. Viñemos para aquí e levamos agora 63, 60, ¿cuántos anos levamos? 53. Oh, sí, perdón, sí. Levamos agora 53 anos, casados. Dirás ti, fostes a Torremolinos? No. Fomos a Torre da Iglesia, a Torre da Iglesia. Eu, como comprara, tuve que comprar un coche, porque eu tiña moto. E en cuanto non veu Mari, Elisa máis eu íbamos na moto a cualquier sitio. Pero claro, despois veu Mari, a moto xa non servía. E comprei un 4L. E ese 4L fixo moitos servicios. A parte de irmos a un sitio ou outro, eu iba a Paredes a buscar o viño despois. Botamos en envases de 100 litros e traíos para a tienda. Logo despois empecé a ir vendendo algún para as casas. E, bueno, levaba yo ás casas, a xente, non daqui, non do pueblo, das aldeas. Unha xente que non tiñan viñedos e tal.